Eu xa serei graduada e non sei xa que dicir. Se consigo graduarme será xa gracias a ti. E será gracias a ti, digo cho de corazón, porque me deches os datos e máis la información. E min chamamo Ribeira e apellido me Cabullo e pidoche de favor non fagas tanto barullo. Eu non che fago barullo, amigo que non diría, eu non che fago barullo, eu fagoche poesía. Non ci dicir unha cousa, non me chamo Pestenexo, fai la letra moi menuda, pois eu a ver non xa vexo. Que non me vexas, Antonio, amiguiño, pois é pena, porque a miña letra é bonita, aínda que sexa pequena. Eu necín en Louzarele, quireime na porfía, ai, a letra está moi ben, falta chile ortografía. Faltame ortografía. Amiguiño, non te fixes, cando pase o traballo, enseguida mo corrixes. Cando acabe o traballo, Non xa podo corrigir, digo xo de corazón, non xa podo corrigir, eu abogado non son. ti abogado non és, e digo che sen querer, ti abogado non és, pero sabes algo ler. Pero digo che unha cousa, que ninguén se me meta, que tamén é complicado entender a miña letra. Vanche dicir unha cousa regular, ai, a letra que tú fais, unha letra xe moi parecida, ai, a letra musical. Ai, a letra musical. E pregunto que non asume, a música e a palabra nos seus versos se confunden. Isto é o que ti dixeches. Calada nena, xa pasaron os primeiros, ai, a letra esa túa, solo xa saben os gaiteiros. Só a saben os gaiteiros, que saben que na música porfían, porque saben eles ler, saben ler as melodías. Saben de las melodías e pois xa pasaron, ai, para eso che son gaiteiros, e para eso che estudiaron. E para iso estudiaron e non quedo enfadada, pero tes ti máis valor que non estudiaches nada. Algo ainda che estudiei, as penelas ten nas vetas, algo ainda che estudei, porque sei nas 4 letras. Sabes aí as 4 letras, e a paciencia non me merma, porque ademais desas letras tamén sabes as 4 reglas. E as 4... Sí, como eran as 4 reglas? As 4 reglas eran dividir, multiplicar, tamén era algo da resta e un poquinho de sumar. Eu non sei que che dicir, que che entendo por un codo, e tú tamén sabes de letras, e vexo que tú que está a pasar, ti que tamén sabes de todo. Ai, pois eu seiche de todo. Antonio da miña vida, veño da universidade, veño che ben aprendida. E me chamamo Ribeira, ver, eu son che reverendo, ai, e xunto de Ribeira, tú moito estás aprendendo. Moito estou aprendendo. E pregunto che que pasa, quería quedar máis tempo e aprender na túa casa. Cando se matan nos ranchos, normalmente fanse os xuntos, se quedan na miña casa teremos que dormir xuntos. Non temos que dormir xuntos. E iso xa non me asusta, pero meu querido Antonio, para iso non me gustas. E ora non che teño, que nomás teño unha dama, lo dormirías de pé, que solo teño unha cama. Se solo tes unha cama, non faremos nunca un dúo. Ti tranquilo, meu Antonio, enseguida o a construo.
Dices que lo construese, eu tamén traigo submarino, pero logo tú sabes de todo, tamén eres carpinteiro. Vouche dicir as palabras desde a última primeira. Eu non che sou carpinteiro, ai eu son che carpinteira. Ponche dicir unha cousa, porque se non tú reventas, hasme contar a verdade, pero logo de que carpentas. Carpento de moitas cousas. E ademais son virindeira. Eu traballo co ferro e traballo coa madeira. As palabras que ti cantas enseguida as asumo. Espera que quento a gorxa, bebo un trago de fumo. Non sabes por onde ir, ai nin por onde saírme. Tes que vir pa Compostela, ai, tes que verte, non sei que... Olvideime, vale. Tens que vir a divertirte. Sí, tes que vir a divertirte. Xa chegou o pernedeiro, que che ven traguer a casa, eu quero che ven, non marcho da miña casa. Non marchas da túa casa, digocho de corazón, pero só van ser os días, tómate unhas vacacións. Tómate unhas vacacións, eso já o dixo Manolo, e non che podo marchar porque o deixo o fillo solo. Pois deixas o fillo solo, digocho eu deste lado, traite o fillo tamén que queda acompañado. E che queda acompañado é do trigo sal a masa, e se marchamos os dous, pode un roubar a casa. Entre a casa e o sequeiro, Antoniño eche o mismo, que che rouben esa casa e nela que porque nela fan turismo. Bueno, ya, bueno.